pola UNESCO no ano 1993. Precisamente o día 30 de xaneiro escolleuse ese día porque se conmemora o aniversario da morte de Gandhi. Este día o que se pretende é concienciar a comunidade escolar da necesidade dunha educación para a tolerancia, a solidaridade, o respeto aos dereitos humanos e a non violencia e paz. Desde a Comisión de Convivencia Escolar escollemos este día para presentarnos dous proxectos. Unha é o Espazo Lila e outro é o proxecto Somos o Mundo de Xente Cerebro, porque creemos que a educación é o mellor instrumento para lograr a paz e evitar a violencia, porque valoramos e entendemos e estamos orgullosos da nosa diversidade cultural e porque creemos que o respeto e a igualdade de dereitos entre homens e mulleres, entre persoas de distinta raza, religión e cultura debe ser o principio universal. Sen máis, deixo-vos con Marta e con Uxía para que vos presenten o proxecto do Espazo Lila. Somos Uxía e Marta e vamos vos contar en que consiste o Espazo Lila. En primeiro lugar, temos que decirvos que tomamos esta iniciativa porque a violencia de xénero é un tema moi preocupante actualmente. Son moitas as persoas que pensan que isto ocurre cando un home mata a unha muller, pero non só se trata disso, senón tamén de agredirla verbalmente, menosprezala ou facerse sentir inferior. A violencia requiere solucións amplas, complementarias e variadas, non só judiciais e legislativas, senón que tamén preventivas. Creemos que os nenos deben ser educados desde pequenos e tamén nos centros de ensino, onde se debe traballar en educación. Así debemos ensinar cousas básicas como que o rosa non é só cor de nenas, e o azul de nenos, ou tamén que non todas as mulleres estamos destinadas a ser bailarinas e enfermeiras, e non todos os homens teñen por que ser bombeiros e futbolistas. Ao longo do tempo foron moitas as campañas que se levaron a cabo, tanto o 25 de novembro como o 8 de marzo, pero iso non é suficiente. Debemos loitar contra a violencia os 365 días do ano. E iso conseguese explicar a necesidade e a importancia da igualdade e da visibilización das mulleres, que estiveron sempre ocultas e seguen a estar. Cantas mulleres científicas coñecedes? Quen de vos non se asustou ver a unha muller conducindo un camión? O Comité Lila somos un grupo de 30 persoas, coordinado por unha dirección formada por Marina de segundo de bar, Marta de primeiro de bar, Uxía de cuarto, Aroa de terceiro, Gonzalo de segundo e Uxía de primeiro, e coordinado pola profesora Teresa. E hoxe queremos vos decir que con isto pretendemos, entre outras cousas, que os nosos socios non sexan cómplices de máis asesinatos, mortes ou mulleres ocultas, e en que parece complicado, pasillo a pasillo, con esforzo, podemos acabar con esta batalla. Esperamos que vos guste este espacio. Somos un grupo aberto, e se alguén se quere incorporar, será benvido ao Van a interpretarnos unha peza moi adegosa. Todos son Diego Alonso Lustres, Estela Bravo Montero, Marta María Calonge Peña, Alberto do Pico Fernández, Gonzalo Jodón de Vecino, Irene Suárez Sisto, Ana Rodríguez e Alicia Asensio. It's time to let our hands to life.
Irene Logares e Lucía Pardo, vamos ver aquí dos textos. Que veñan, por favor. O doutor da Barca sorriu pensativo. Logo dixo: o único bo que teñen as fronteiras son os pasos clandestinos. É tremendo o que pode facer unha liña imaginaria calzar un día no leito por un río chocho, ou depuxada na mesa por poderosos como a que as fronteiras de verdade son aquelas que mantén os pobres apartados do prospero. E as casas movían tantas fronteiras que fixo o bautizo, a primeira comunión, e foi a escola en diferentes países sen se mover da súa aldea. Cando chamaron a fila, chegou un momento en que xa non sabía a que exército pertencía. E o día no que aquel tiro perdido lle buscou o peito, gastou os derradeiros intres de vida mastigando a pregunta de se que disparo fora ou non fogo inimigo. Vai explicar un poquinho en que consiste este proxecto Somos un mundo de xente. Celebra. Hoxe estamos aquí para celebrar ou festexar o Día da Paz. Ainda que o día oficial é mañá, 30 de xaneiro. Aproveitamos para presentarnos o proxecto Somos un mundo de xente. Celebrémoslo. Con este motivo realizamos unha actividade para recordar as nacionalidades que se encontran reunidas neste instituto. Para mostralas, decidiuse colocar a bandeira no mapa, que indica a procedencia dos alumnos de outros países. Os motivos son moi diversos, entre os que cabe destacar a emigración e a adopción. No caso da emigración, as persoas buscan novas oportunidades de traballo en países estranxeiros. En canto a adopción, no noso país, concretamente, o número de nenos en espera de ser adoptados é moi escaso. Por iso, ábrense as fronteiras para poder optar á adopción internacional. Temos aquí este magnífico mapa que seguiremos utilizando ao longo do curso para actividades multiculturais. E para rematar, unhas palabras de Miguel Ángel Murado, do Caderno do Xapón. Os países non se entenden se non se sobrevoan. Os verdadeiros mapas son os mapas físicos. Con estes, e non cos mapas políticos, é como se debería aprender a historia. E agora, outra persoa tamén do alumnado axudante, César Franco, tamén nos vai comentar. Este texto foi escrito por Aurora García Rivas, que é de Santiso de Ames. Hai sitios que donde queira que se mire sempre están do outro lado, pero non hai rayas, nin benditas nin malditas, que non crucen as bondades. A nosa fronteira era o río, por cada historia nunca valerá para nada. No inverno, a chalada, no grau, entre as anguías e as oucas. Pisando as pedras redondas, poñíamos unha ponte cada vez que cruzábamos a raya. E traíamos sempre a pegada nas zocas, terra do outro lado, tanta ou menos como a que levamos da nosa terra. Bueno, vamos a ver que se che vexa. Entón, agora van a pasar a colocar a bandeirinha de cada país os alumnos que temos de nacionalidades distintas a española. Hai que destacar que son 12 nacionalidades. Cando miramos isto, pues casi non nos podíamos creer que con 400 alumnos que tuviéramos nacionalidades tan diversas. Bueno, eu teño que dicir que en actos como este realmente donde sinto que pertenecemos a unha comunidade, neste caso unha comunidade escolar. E quero, de verdad, pedirvos un forte aplauso para todos os alumnos que participaron, que colaboraron. Que hoxe non naceron en España, pero que moitos deles levan xa moitos anos aquí e eu creo que, bueno, xa son tantos anos como... Bueno, pues vamos a empezar entonces, voy sacando as bandeirinhas, entonces levántase un ou unha e coloca a bandeirinha no seu. Chile. Pero son tan largas como agua.
Holanda. Perú. Ucrania. Seguimos, Brasil. Seguimos, Marruecos. Colombia. Argentina. A valentía de Fernando e de Anastasia, que vos van contar un poquinho. Bueno, hola a todos. Muchas gracias por venir. De verdad me alegro mucho de que estéis aquí, que tampoco es que sea muy importante, solo somos unos extranjeros poniendo unas banderitas en el mapa. La verdad, cuando me propusieron hacer esta actividad, me hizo gracia. Al principio pensé en no asistir, pero a lo largo de la semana le di vueltas y finalmente estoy aquí. No sé si os parece interesante, pero a mí sí que me lo pareció, porque en un lugar tan pequeño como este instituto haya más de 10 nacionalidades. Más bien, 12. No sé si sacáis algún beneficio de esto, solo sé que podemos compartir con vosotros nuestras tradiciones, nuestra naturaleza, nuestra forma de cocinar. Podemos compartir con vosotros nuestro idioma y sobre todo nuestra cultura. Mi nombre es Fernando y os voy a contar un poco de mi infancia. Bueno, yo nací en Ecuador y por circunstancias de trabajo mi madre tuvo que venir a España. Más tarde, cuando cumplí 7 años, nos trajo a mi hermano y a mí. Era muy pequeño y venir a España era un gran cambio para mí. En el colegio me costaba hacer amigos, ya que no entendía las formas de hablar de aquí y me costaba pillar los tonos. Además, se metían un poco conmigo. Bueno, todo esto cambió cuando pasé al instituto. Tenía más confianza y poco a poco me fui adaptando. Ahora llevo 30 años aquí, tengo muchos amigos y me siento muy feliz de seguir en España. Alicia Villasecas. Como podemos atarse con cancións, sabemos, mas a música serve de altavoz de defensa para as persoas que sofren injustizas. Este tema de Pablo López con Juárez é un himno á liberdade e á tolerancia, porque, como el di, as fronteiras, en vez de facernos máis humanos,